O Concello de Lousame avanza cos proxectos do post-2025. As melloras de estradas e de núcleos de poboación centran as obras a desenvolver no plan provincial. A Deputación da Coruña chega cada ano fondos aos concellos enmarcados no Plan de Obras e Servizos. Este post-2025 conta con numerosos proxectos nos municipios da comarca. No caso de Lousame, as actuacións están en proceso de contratación. Estamos nesa fase, estás empezando o proceso de contratación das obras que foron aprobadas no post-2025 e despois o que estamos é tamén xa, digamos, executando ou acabando de executar as do ano 24. Neste 2025 protagonizan o POS actuacións centradas na mellora das comunicacións de estradas que conectan diferentes núcleos. Melloras, sobre todo, de interior de núcleos. Quero dicir, en Lousame temos máis de 80 núcleos de poboación, entonces hai interiores que están en condicións que necesitan ser mellorados. E oxalá os poderamos mellorar todos, pero bueno, temos que ir pouco a pouco, non? Entonces, por exemplo, no pos de 2025, que está agora salindo a contratación, por exemplo, vaise mellorar o interior da aldea de Cairo, na parroquia de Lesende. Despois tamén, por exemplo, vaise mellorar a que a estrada de comunicación de Fruime a Silvarredonda. Entonces, bueno, vamos un pouco nese sentido actuando en todas esas melloras e infraestructuras que son necesarias para o día a día. Por exemplo, onte estiven en Berrimes, que estamos aí xa rematando de pavimentar o acceso por Valdueiras e o interior de Berrimes. Xa que sinala que estas son as necesidades máis básicas. Facilitar un pouco o día a día da vida da xente, que é o que máis reclaman, o sea, mellora de infraestructuras do interior das aldeas, comunicación entre as aldeas e limpezas. É o que máis, sobre todo, o que máis demandan e o que máis tamén nos estamos atopando nestas reunións que estamos mantendo ahora coas parroquias, con distintas parroquias que facemos unha semanal, pois digamos é a petición máis unánime e que máis se repite entre os veciños. A nivel concello estás a deseñar un programa para efectuar pequenas reparacións no termo municipal. Podemos facer cos nosos recursos e cos nosos operarios, como porque, por exemplo, hai moitas zonas que hai que, digamos, hai que bachear, que tampouco de bachear parece sinxelo, pero non é sinxelo porque hoxe en día non hai moitas empresas que estén disponibles para, digamos, actuar de maneira rápida. Entonces, a veces é un pouco complexo o tema e as necesidades, claro, a xente, eso é algo que lle molesta no seu día a día, sale da súa casa, ten un bache, eu entendo que lle moleste. Entonces, eso sí que estamos en conxunto co Departamento de Obras diseñando un programa de como se vai actuar nese sentido para esas pequenas acometidas e despois tamén pequenas, digamos, reformas de algunhas pistas que están en bastantes malas condicións e nas cales o Concello con recursos propios poida ir actuando. Están a manter reunións co Departamento de Obras para ver cales son as prioridades para ir actuando nelas.